Berruete Alejandre tiña 34 anos e era un dos líderes dun sindicato, a CNT, que en Vilagarcía rondaba os 3.500 afiliados, un sono para calquera dos sindicatos hoxe en activo. Falamos dun tempo, a Segunda República, onde as alamedas e as praias eran os escenarios onde se reunían os traballadores para preparar a loita incansable pola mellora das súas condicións, fronte aos patróns que se negaban ao cambio. Un 15M 8 décadas antes do 15M. Rodrigo Berruete, máis coñecido como El Gitano, e por ese nome pasou a historia, era un home íntegro que dedicou a súa vida a loitar, sendo molesto incluso para os varóns moderados da República. Un home nunca feito ao poder, que endexamais deixou as trincheiras. Por iso, cando os fascistas levantáronse contra as urnas, El Gitano convertiuse pronto no obxectivo. Era un home libre, que destacaba, e por iso ursía eliminalo. A importancia de Berruete traspasou a súa morte, que foi celebrada polos fascistas que dende o balcón de Rabella exhibiron victoriosos o fasín que Berruete levaba sempre para paliar as molestias que lle provocaba unha hernia. Mostraron o fasín, que por suposto era de cor vermella, desde o balcón de Rabella, ante unha tropa chea de odio que vitoreaba a caza do gitano. A uns metros, e desde outro balcón, Josefa Pego contemplaba a brutal escena. Era a muller do gitano. Conta unha das súas sobriñas que mentres estaba escapado no monte, Rodrigo baixou moitas veces cun colchón na cabeza que simulaba trasladar para ver a súa muller. Ela tamén baixou aquela noite ata a praza do Concello para recoller os pedazos do fasín que cardou como un tesouro ata a fin dos seus días. As persoas medímonos polas nosas prioridades. Pilar, Antonio, Rodrigo e Manuel tiveron as prioridades moi claras. No momento en que se fixeron necesarios non dubidaron en dar a súa vida na loita polos valores que definían a Segunda República, a liberdade e sobre todo a igualdade fronte á sangue azul e o poder do medo. Eles mesmos foron exemplo práctico de ditos valores, tanto na súa vida como na súa morte. Pilar morreu nesa casa, cos seus compañeiros, como unha máis. Pasaron 80 anos e as mulleres aínda non conseguimos iso. As persoas medímonos polas nosas prioridades. Hoxe podíamos estar aquí ou seguir perpetuando o silencio e o olvido que pudriu a herba das cunetas. Gracias.